carcamales ignorantes, férridos, duros, imbéciles, escuros, esa dereita retrógrada, esa dereita estúpida, necia. Eses que eu chamo os nazinecios, porque son unha especie de cóctel de nazi e de necio. E o necio non é simplemente ignorante, ignorante que non sabe. O necio é o ignorante que cree que o sabe todo. E naturalmente é esbardalla. Como Mariano Rajoy, el señor de los hilillos. Cando fracasou, se vos aburre esta historia, paro, mandadesme parar, calo, voume ou conto vos outra historia, porque o mitin está feito. Os da Brigada de Demolicións, Limpeza Étnica e Cocidio e Socialicidio, que están empoleirados usurpando os poderes autonómicos e autoanémicos en San Caetano, observade os cadros de Velázquez, del Greco, o Greco un pouco anterior, pero Velázquez, Felipe IV, incluso na época de Carlos II. E agora reparade a faciana de Mariano Rajoy, totalmente parece tirado dalí, pero tamén a de Rubalcaba. Ves a Rubalcaba, parece el caballero da triste figura. Queren retrotraernos ao franquismo sin Franco. Ademais, Franco non lles fai falta ninguna. Xa teñen, por exemplo, aquí, a los primos de Rivera. Porque, si ven reparades, pois, o señor Rueda é unha especie de calcamonía desteñida de José Antonio, primo de Rivera. Solo que en vez de moreno, en loiro. Pero non se despinta, non?